Vamos a dar comenzo a esta sesión cos seguintes puntos da orde do día. Sesión ordinaria, por suposto, cos seguintes puntos da orde do día. Primeiro punto, aprobación das actas anteriores. Aprobación da acta da sesión da primeira acta de sesión extraordinaria celebrada polo Pleno o 14 de agosto de 2020. Algúnha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Algúnha aclaración por parte do Grupo Socialista? Pilar, algúnha aclaración ou observación? Pasamos a votar a primeira acta. Votos a favor? En contra, cero. Abstencións, cero. Non sei se tes que gravar, non? Sí. Queda aprobada el acta por unanimidad de los señores asistentes. Pasamos á segunda acta, que é a acta da sesión ordinaria celebrada polo Pleno tamén con fecha 3 de setembro de 2020. Algúnha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Algúnha aclaración por parte do Grupo Socialista? Algúnha aclaración por parte de... Perfecto, pasamos a votar a segunda acta. Votos a favor? Abstencións? Aprobada por unanimidad. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a designación dos festivos locais para o ano 2022. Recibido o escrito do Servicio de Emprego e Economía Social e da Xefatura Territorial da Consellería de Economía, Emprego e Industria, igual que todos os anos, o que temos é que nomear os días festivos, os festivos locais para o ano 2022. Propónse por parte desta alcaldía e deste equipo de goberno que se sigan mantendo os días, igual que anos anteriores, de lunes de Pascua e a festa do viño tinto. O lunes de Pascua sería 18 de abril e a festa do viño tinto sería o 3 de xuño. Algúnha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Algúnha aclaración por parte do Grupo Socialista? Pasamos a votar o punto número 2 da orde do día. Votos a favor? Aprobada la propuesta por unanimidad. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é informe de morosidade. Pasa a comentar o punto a secretaria Dolores. Se da cuenta del periodo medio de pago, del primer trimestre y del segundo trimestre. El primer trimestre, el periodo medio de pago era de 38,03 días. Y en el segundo trimestre el periodo medio de pago es de 18,30 días. Simplemente haré informar este punto. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é modificación de ordenanza de vados. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Listo. Vale. Esta é a segunda modificación que se trae a pleno da ordenanza que foi aprobada inicialmente o 23 de novembro, no pleno do 23 de novembro de 2016, que logo foi modificada no ano 2018, fundamentalmente no que era o relativo a incluir que non só tiñan competencias para a inspección e a sanción os servizos técnicos municipais, sino tamén se incluíra, se vos lembrades daquela, que podían, que tiñan tamén esa competencia tanto a Policía Local de Abela como as forzas e corpos de seguridade do Estado, que foran eses cambios feitos a solicitude de algúns veciños porque non se respetaban os vados e non se podía sancionar desde o Concello, e que foi aprobado naquel momento no ano 2018 por unanimidade polo Pleno Municipal. Entonces, ahora traes unha segunda modificación tamén a instancia de solicitude de moitos veciños para adecuar a ordenanza que temos a diversos casos que se viñeron producindo no Concello e que os servizos técnicos do Concello, tal e como vos comentei xa na comisión informativa, tanto o Departamento de Urbanismo como o Servizo de Recadación foron os que elaboraron esta modificación atendendo as peticións veciñais que houve durante estes 5 anos anteriores, desde 2016,
para intentar mellorala e, sobre todo, pois, axilizar o tema da tramitación dos vados. Entonces, os cambios fundamentalmente son tres, ou refírense a tres apartados. Por un lado, que era o que máis problemas presentaba, que era no artigo 6 os requisitos que se exixían para a concesión do vado, que era concretamente que os vehículos puidesen entrar e sair sempre marchando de fronte. Isto que en principio, por temas de seguridade, isto que en principio pues, nos parece moi normal, pues, estaba producindo bastantes problemas, sobre todo en edificios e construcións anteriores á aprobación do PXO no 2001, porque si ben os vehículos, a maior parte das construcións permitían que os vehículos puidesen entrar sempre de frente e dar volta, as construcións anteriores non tiñan esa posibilidade. E se ben había unha opción, un punto número 4 que dicía que excepcionalmente se podería autorizar o vado para aquelas casas ou edificios que non entrasen e saísen os coches de frente, tiña que haber un informe técnico dos servicios do Concello ligado ao pexón, e o pexón pois puña unhas condicións moi restrictivas que eran concretamente no artigo 123, que era tanto relativo ao ancho da rúa, que tiña que ter 15 metros, o acceso ao garaxe de 3 metros e o fondo do garaxe de 5 metros. E isto, o que vos dicía, nas construcións anteriores ao pexón, pois había moitas que non se lles podía conceder o vado, que cumplían cos demais requisitos e co tema de seguridade, pero, pois, por exemplo, porque a cancela de entrada ao garaxe en vez de 3 metros tiña 2,80 metros, pois xa non se lle podía conceder o vado. Entonces, simplemente se elimina ese requisito e o que se fai é que cumplan os requisitos que se marcan no informe os técnicos municipais. O segundo cambio así máis importante é por un lado, no artigo número 7, que se inclúen pois que hai que presentar, sobre todo no relativo á comunidade de propietarios, copia da acta na que a comunidade acorda a solicitude do vao, para que haxa pois un referendo legal da comunidade, non que calquera propietario ou presidente ou calquera o faga de por sí, e ao mesmo tempo todos os solicitantes teñen que presentar un documento no que consta a referencia catastral e tamén unha fotografía do portal de acceso inmoble para o que se quere solicitar o vao. E, por outro lado, o que se fai é eliminar o que falamos antes, o informe dos servizos técnicos municipais, que tamén está recollido no artigo número 7, e tamén o tema de que tiñan que acreditar o pago da tasa vigente e de que estaban ao día cos impostos municipais, porque iso é algo que se pode, lógicamente, comprobar de oficio aquí no Concello e non temos que estar a pois, facer burocracia e pedirlle cousas á xente que podemos comprobarnos. E por último, o terceiro cambio que se propón, que propuxeron os servizos de urbanismo de recadación, ten que ver coa sinalización do vao, no sentido de que na ordenanza antigua era o titular da licencia o que tiña que sinalizar de forma horizontal o vado cunha serie de condicións, é dicir, tiña que pintar pois, en cor amarela o bordo da beira rúa dependendo os metros dependendo do tipo de vado, e tiña unha línea en zigzag na calzada para indicar que non se podía entrar. Entón, eses requisitos que se lle poñían o titular na ordenanza de 2016, o que se fai é simplemente que sexa o Concello o que faga esa sinalización horizontal do vado en cada momento, dependendo pois da legislación vixente e pois do conxunto que o Concello considere nese momento. E en principio eses son os tres cambios fundamentais da ordenanza. Gracias, Pilar. Algúnha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Algúnha aclaración por parte do Grupo Socialista? Pasamos a votar entonces o punto número 4 da orde do día, que é a modificación da ordenanza de vados. Votos a favor? ¿Qué? Perdón. Aprobada por unanimidad la modificación de la ordenanza de vados.
Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é a concesión de axudas a entidades e clubs. Bueno, o que se trata é, bueno, precisamente as entidades culturales e deportivas do Concello de Ribadumia, pois a subvención que de alguma maneira pois se saca cada ano é o que, bueno, pois lle corresponde a cada unha das entidades culturais, deportivas e sociais despois da valoración por parte dos técnicos daqui do Concello. Empezamos polas axudas culturais, e a asociación de Xisán correspondenlle 1004, estamos falando sempre do 85%, queda pendiente o 15% que teñen de plazo, é dicir, agora terían de plazo hasta o 30 de novembro para xustificar esta subvención e despois terían os restante 15% hasta o 30 de xaneiro para aprobar definitivamente pois, no mes de febreiro 2022. A asociación de Xisán lle corresponden 1.476 euros, a Asociación de Veciños de Barrantes 2.017,04 euros, a Agrupación Músico Cultural 2.735,81 euros, a Asociación Alecrín non solicitou, a AMPA do CPI lle corresponde 1.678,36 euros, a AMPA CRA non solicitou, a banda municipal lle corresponden 2.811,07 euros, a Festa do Polo 940,79 euros, os festeiros de Leiros 1.512,78 euros, a Asociación Herminio Barreiro 1.343,44 euros, os Trasnos 1.302,05 euros, a Asociación Xubilados da Senra este ano non solicitou, ao plantel xuvenil lle corresponden 957,72 euros, a Carballeira de Xisán non solicitou e a Asociación de Comerciantes Ribadumia, Agárdate, 696,18 euros, total 17.000 euros. Repito, isto sería solamente o 85%. Nas entidades deportivas, o Club Deportivo Ribadumia correspondenlle 3.144,53 euros, o Club de Ciclismo de Ribadumia lle corresponden 6.906,10 euros, o Club Náutico Muiño lle corresponden 7.155,29 euros, ao tenis de mesa 1.489,20 euros, Mami Sarnelas non solicitaron, Salnes Pades non solicitaron, Tecor Salnés lle corresponden 207,66 euros, o Omia Club de Fútbol lle corresponden 9.997,23 euros e por patrocinios non hubo ninguna petición. Isto suma, non solicitou ninguén, isto suma 28.900 euros. E as entidades sociais lle corresponden a AECC 360,17 euros, a Asociación Gotas 900,42 euros, a Down Pontevedra Xuntos 252,12 euros, a Esmar Maltato Cero 540,25 euros, a Esperanza Salnés 1044,49 euros, Fundación Banco Médicos 648,18,31 euros, TDH Salnés 180,08 euros, a Fasal 324,15 euros e a Protección Civil, igual que todos os anos, a partida de 3.000 euros. Total 7.250 euros. Alguna aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Sí. Boa noite. Nada, nos, pues, como últimamente levamos facendo, chegados a este punto, pues ímonos a abster, por os motivos tamén de sempre, que veñen sendo pois eso, que seguimos sin facer un esforzo por incrementar esta partida, de que xa sabíamos que vamos a aprobar uns presupuestos, e tamén porque, a pesar de que sí que un traballo técnico e que aquí o que vamos a aprobar é que se concedan estas axudas, non sempre dixemos que éramos partidarios, gustaríanos polo menos poder valorar previamente os expedientes, e a pesar de que é certo que o martes nas comisións se nos ofreceu, se nos puse a disposición pedir os informes, as memorias que generaron estas axudas, en 2 tardes ver 25 expedientes tampouco era de recibo, entonces nada, simplemente eso, que ímonos a abster como facemos habitualmente neste punto por estos mismos motivos de sempre.
Gracias, Ramiro. Algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Socialista, Pepe? Sí, bueno, a ver, nós tamén nos imos a abster un pouco tamén polo que di o compañeiro Ramiro, de que si ben é evidente que fai falta máis partida orzamentaria neste asunto, porque bueno, por sorte, aínda cos tempos complicados que estamos vivindo, pois hai unha actividade cultural e deportiva máis que interesante en Ribadumia. Creo que o caso máis destacable no ámbito dos deportes é o caso do Club Ciclista, que en poucos anos pois pegou un subidón enorme, e claro, é un demandante importante de fondos desta axuda. Se a axuda se mantén sempre na mesma cantidade, ou aproximadamente na mesma cantidade, o que temos é que son máis candidatos con máis potencial a repartir a mesma axuda. Con tal motivo imos a menos. Si ben hai algún bache, como pode observarse este ano co Club Deportivo Ribadumia, que polos motivos que foran pois non ten a mesma puntuación que suele ter outros anos, e a verdade é que pega un baixón pois moi importante que, bueno, que lle vai tamén a afectar, que lle vai a supoñer un contratempo, non? Como digo, non se fai un esforzo nos orzamentos á hora de ir incrementando acorde cos tempos esta cantidade. De nada sirve incrementar pois unha subida porcentual determinada se o que estamos vendo día a día é que hai máis candidatos á subvención con máis demanda, non? Entón, estamos nun momento de preparación ou de planificación do que serían os orzamentos do ano que ven. Esperamos e instamos a que o goberno local pois tome a decisión de incrementar esta partida e bueno, tratar de poñer pois máis recursos neste ámbito. Eu sei que pois é fácil decir que hai que poñer máis cartos, que é fácil decir que hai que darlle máis a todo o mundo, pero a realidade é a que todos somos conscientes de que todos os solicitantes destas subvencións pois se quedan cortos. O Concello ten, obviamente, os recursos limitados que ten, pero é certo que hai que ir incrementando estas axudas paulatinamente e non pegar despois subidóns cada 4 anos, cada 6 anos, que eu creo que incluso son máis problemáticas para o equilibrio das finanzas do Concello. Entonces, bueno, nada, insistir en que se revise eso e nada máis. Gracias, Pepe. Bueno, a verdade é que nos como equipo de goberno tamén entendemos que ou nos gustaría, polo menos nos gustaría incrementar esta partida. Eso non quere dicir que nos estea estudiando. A min porque é importante, é dicir, aquí hai unha práctica do deporte en xeral, hai un potencial nas entidades culturais e deportivas do Concello, se está facendo un traballo importante. Sempre hai que agradecer ás persoas que están ao frente destas entidades, tanto culturales deportivas, polo traballo e polo esforzo que están a facer, e polo tanto as administracións, a verdade é que temos que apoiar o máximo posible. A parte desta subvención que estamos concedendo, tamén hai unhas infraestructuras que hai que manter, que hai que estar todos os días aí, e que eso supón un desembolso importante. De todas as maneiras, eu tanto ao Grupo Popular, do Partido Popular, como ao PSOE, a nós nos gustaría que nos dixerades onde se quita esa partida, é dicir, de onde quitamos para poder poñer aquí. É moi fácil estar na oposición e dicir que queremos incrementar a partida, pero non dicimos de onde. Non sei se queredes subir impostos, que ao mellor pois é outra maneira de subir impostos para incrementalo aquí. Nós, este equipo de goberno, non pretendemos subir impostos baixo ningún concepto. Entonces, sí, hai que estudiar, ver as posibilidades que hai de poder incrementar a partida, pero a mí me gustaría que cando a oposición, cando o Partido Socialista e cando o Partido Popular pois nos dicen ou nos intentan xustificar ante estas entidades dun incremento, a nós nos gustaría de onde se quita ese incremento, porque o que sí é certo é que este equipo de goberno é moi cauteloso, e os recursos económicos do Concello eu creo que se están aproveitando ao máximo. Por lo tanto, se entendedes que hai algunha partida no presuposto
municipal que non está acertada, bueno, pois a mellor podémoslo quitar de aí, non hai ningún problema, pero de momento nadie da oposición, dos grupos da oposición, nos transmiteu de onde quitamos para poñer aquí nesta partida. De todas as maneiras, sí que é importante, porque é importante, recientemente aquí hubo a baixada do Náutico Muiño, fai 15 días, 20 días, un mes aproximadamente, e o que sí hai que dicir é que a Diputación pasou dunha partida de axuda a esta entidade deportiva de, creo que antes daban 6.000, baixaron a 5, baixaron a 4, e este ano creo que lle deron 1.900 euros. O Concello de Ribadumia ten que poñer o resto, e estamos falando aproximadamente de 7.000 euros. É dicir, creo que esos datos que son importantes, e iso pois, é a Diputación, é dicir, a Diputación baixou de 6.000 a 1.900 euros. Creo que ese dato é correcto, non, Pilar? De 6.000 a 1.900 euros que lle deron este ano. O ano pasado creo que lle deron 3.500 euros. Eu creo que un esforzo que temos que facer todas as administracións. Todas as administracións. E o mismo pasa coa Xunta. É dicir, que nós podemos entender todo, pero onde están os recursos económicos, ou por parte da Xunta, que diñeiro poñen encima da mesa para estes tipos de eventos que se están a levar a cabo, que son moi importantes para a práctica do deporte, e que ao final pois sí, queda moi ben que cheguedes aquí e que digades que queremos incrementar as partidas, pero as distintas administracións resulta que cada ano están baixando recursos e para poder mantelas o Concello resulta que ten que poñer máis diñeiro. Por lo tanto, bueno, creo que temos que ser moi sensatos nos comentarios, moi sensatos nas exposicións, e creo que neste momento que non o fostedes, non? E sobre todo tendo un evento importante que foi a baixada do UMIA recientemente. Estes datos que estamos dicindo son vamos a ver, son 100%, por lo tanto, eu creo que isto que hai que poñer en valor. De todas as maneiras, este equipo de goberno trataremos de seguir apoiando o deporte, apoiando as distintas entidades culturales deportivas. Recientemente fixos aquí un rally tamén importante na que a maioría dos veciños pois o respaldaron, e eso pois leva unha serie de gastos en logística que está asumindo o Concello, igual que outros eventos, é dicir, como poden ser ciclismo, etcétera, etcétera. Por lo tanto, si é certo que temos que incrementar partidas, pero hai que dicir de onde, e os distintos eventos pois culturales e deportivos, pois o Concello de Ribadumia está a facer un esforzo importante para poder leválos a cabo. Dito isto, pasamos a votar o punto número 5 da orde do día. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada la concesión de ayudas a entidades y clubs por mayoría de 8 votos a favor e 3 abstencións. 7 votos a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é dar conta da concesión de axudas para festas parroquiais e campus de verán. Bueno, estas axudas a festas parroquiais e campus de verán foron aprobadas en Xunta de Goberno con fecha 30 de julio de 2021 e, bueno, vou a pasar a ler, digamos, as subvencións concedidas a cada unha das entidades, das festas parroquiais. Vamos a empezar polas festas parroquiais. Barrantes, San Andrés de Barrantes, lle corresponde, ten unha subvención de 1.214,29 euros. En Besomaño, Santa María de Besomaño, 323,81 euros. En Leiro, Festeiros de Leiros, 1.133,33 euros. En Lois, para o campo da Picoña, o sea, a festa San Fiz, na Picoña, 1.052,38 euros. En Ribadumia, a Asociación de Festas de Ribadumia, 647,62 euros. E a Asociación de Festas de Ribadumia polo Carmen, 404,76 euros. E a de Santa Baia, 404,76 euros. En Sisán, as festas de Sisán, San Antón e San Cristóbal, 2.185,71 euros. Despois matizo estes datos de Sisán. Para San Xoán e San Pedro, 323,81 euros. E por San Clemente, 1.457,14 euros.
nas bases do Concello, eso sería o que lle correspondería, nas bases do Concello o máximo que se lle poden dar son 1.666,67 euros. E en Sisán polos Dolores 404,76 euros. E nas axudas aos campus de verán, o UMIA, hubo 3 entidades que fixeron, bueno, no que é o campus de verán, pois que colaboraron, que nós sempre estamos moi agradecidos porque se lle está dando unha axuda moi importante a todos os pais e a todas as nais cando falamos de conciliación laboral. E o UMIA este ano, bueno, pues decidiron facer os distintos campos, sobre todo coa pandemia e as normas pois estrictas que se están a levar a cabo, o traballo que están a facer, xa digo, pois eu creo que é moi importante, non? Este ano, pois o UMIA, Club de Fútbol, pois tamén criterios técnicos, lle corresponden 2.922,04 euros, a Ribadumia Tenis de Mesa 500 euros e a Proescola Música 577,96 euros. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que dar conta da concesión de axudas directas COVID ao sector hostelería, que é a liña de Plan Concellos Diputación. Bueno, isto foi unha liña de axudas para activación económica e por parte da Diputación concederon unha subvención para toda a provincia de 1.664.969 euros e ao Concello de Ribadumia pois lle corresponden 14.727,62 euros. Hai unha serie de gastos que se poderían xustificar, e o Concello de Ribadumia se aprobaron as bases reguladoras, foron aprobadas por unanimidade no pleno do 20 de 4 de 2021 e foron publicadas no Boletín Oficial da Provincia o 29 de abril de 2021. Estuveron en exposición pública 30 días hábiles. O plazo de solicitude foi do 26 de maio 2021 a 14 de junio 2021, solicitaron un número de 24 entidades privadas. Hubo unha primeira reunión da Comisión de Valoración que foi o 3 de agosto de 2021. Hubo dúas entidades privadas que quedaron fora por presentar a documentación fora de prazo. O 11 de agosto do 2021 hubo unha segunda reunión da Comisión de Valoración e a fórmula que se utiliza o número a subvención concedida por parte da Diputación, que son 14.727,62 euros, distribuídos nas empresas que solicitaron e que tiñan opción, non, porque das 24 ao final quedaron 22 e lle corresponde a cada unha das entidades 669,44 euros. Foron aprobadas en Xunta de Goberno o 26 de agosto do 2021. Aquí hai que dicir que o Partido Popular non participou en ningunha destas comisións, o Partido Socialista estuvo en todas estas comisións e Somos, na última reunión da Comisión de Valoración do 11 de agosto de 2021, tampouco estuvo presente. Dicir que sobre isto que se fixeron bastantes comentarios ou algúns comentarios por parte de algún partido político poñendo en duda todo o programa para poder conceder a axuda e ao final o resultado é este. O Concello de Ribadumia o tramitou dunha maneira correcta e polo tanto dar conta desta situación. Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que é dar conta de distintos asuntos presentados aquí no Concello. Hai un escrito presentado por Somos sobre espectáculos públicos e actividades recreativas de Galicia. Pasa a comentar dar conta Pilar Martínez. Perdón. Ou deixamos para... Sí, eu creo que sí, damos conta desto.
Vamos a ver, o 6 de agosto Somos Ribadumia presentou un escrito onde facía referencia a un decreto que aprobou primeiro unha lei, despois un decreto que aprobou a Xunta sobre a legislación que vai rexer os espectáculos públicos en Galicia, que foi aprobada inicialmente en 2017, despois houve un decreto de desenvolvemento no 2019, incidindo en que se acababa o prazo que se deu no decreto para adaptarse a esa nova normativa, e dicindo que o Concello non cumprira con esa obriga e que tiña constancia de que varios locais, leo textualmente, si temos constancia do interese de varios locais por adecuarse á nova legislación, que se dirixiron ao Concello sen recibir resposta de ningún tipo. Por un lado, empezando por isto último, nos miramos no registro do Concello, non hai ningunha solicitude que se fixera en relación a preguntar ou solicitar información ou como se había que facer para adaptarse a este novo catálogo, non hai nada. Preguntado o Servicio de Recaudación e Catastro, que son os que levan o tema dos IAEs e o catálogo de actividades, tampouco sabían nada, entonces non sabemos exactamente quen é esa constancia que ten Enrique das persoas que viñeron aquí. Desde logo, os servicios técnicos do Concello non sabían nada e por registro tampouco se presentou nada. Respecto das obrigas, eu creo que se confunde porque a lei o que establece que as obrigas do Concello son recibir e comprobar as declaracións responsables e outorgar as licencias habilitantes que nos correspondan. Non hai ningunha solicitude a día de hoxe en relación a eso. Por outro lado, adoptar as medidas que sexan necesarias para o desarrollo ordenado dos espectáculos públicos, as funcións de inspección e control e tamén o tema dos expedientes sancionadores para os espectáculos públicos, e autorizar as ampliacións e reduccións sobre o horario xeral, que é unha das modificacións que introduciu a Lei 10/2017. Entonces, o Concello que ten que facer a competencia sigue sendo da Jefatura Territorial da Consellería, como di o artículo 5 do Decreto 124/2019, polo tanto, o Concello o único que ten que facer é, no momento que algún interesado solicite a adaptación o catálogo aprobado pola Xunta, é tramitar o expediente correspondente, ben sexa a declaración responsable que presenten ou ben a licencia que soliciten e que hai que tramitar no Concello, pois como se tramita calquera outra licencia, pero a día de hoxe, volvo a repetir, por rexistro non hai ningunha solicitude e desde os servizos técnicos do Concello pois preguntamos e ningún ten constancia de ningunha solicitude, nin que ninguén viñese a preguntar sobre este tema. Gracias, Pilar. E vamos a dar conta tamén dun segundo escrito en canto ao transporte do CRA de Ribadumia, que nun pleno municipal do 1 de julio de 2021, nunha sesión extraordinaria, habíase presentado ou aprobado unha moción consensuada polas tres forzas políticas que permitesen afrontar os catro forzas políticas de adopción dun acordo que permitise afrontar a problemática do peche das aulas da CRA do Concello. Dicir que xa se lle enviou unha carta ao xefe territorial de feito, o que estamos máis ben tamén é a espera que poden facer unha visita aquí ao Concello de Ribadumia, sobre todo para a visita das obras do colexio, nese momento tamén abordar un pouco esta situación. En todo caso, esperaremos a que nos indiquen e a partir de aí ter esta reunión e a ver que acordos se poden chegar para poder mellorar esa situación que falamos no seu momento e que creemos que é moi importante para os nenos e para as nenas de Ribadumia e tamén para os pais, por suposto. Pasamos ao punto número 9 da orde do día, que son rogos e preguntas. Alguna rogo, pregunta por parte do Grupo Popular, Ramiro? Sí, moi brevemente. Unha pregunta e un par de rogos. A pregunta é, fai xa tempo que sacamos o tema recurrentemente,
como vai a negociación do novo convenio coa Escola de Música. No último pleno de fai xa 4 ou 6 meses estaba prevista unha reunión en 15 días, e nada, máis que nada para ver que tal foi a reunión, como foi, se chegou a algún acordo, Pois mira, como está o tema. fai aproximadamente semana e media, non te podría concretar ahora mismo, de feito estuvo aquí Víctor, para, bueno, aparte hai unha nova xunta directiva, e o que nos quería era presentar a nova xunta directiva, e, bueno, pois aí trataremos de, pois, encauzar, pois, un pouco estas cuestións. Supoño que para a semana que os chamaremos, para ter unha reunión e seguir tal. O sea, seguir, bueno, pois comentando, bueno, saber os acordos que primeiro presentar a xunta directiva, que é o que se pretende, e ao mesmo tempo, pois bueno, vías de diálogo para todo o que se poida mellorar, pois tratar de mellorar. Perfecto, alegrámonos moito desto. E despois dous rogos. O primeiro é, por enésima vez, tamén parece ser que Protección Civil sigue tendo problemas coa auga, entón o rogo é nada, simplemente comprobar que existe esa problemática e resolvela o antes posible. E o último rogo é que nos puntos que veñan a pleno e que sexan obxecto de debate, que se procure non convertir nun simple dar conta. Como ven sendo costume xa, non se nos dá dereito a réplica, cando o regulamento sí que nos dá dereito a réplica, cando hai unha alusión directa. Simplemente eso, que non sigamos esta dinámica e que os puntos que dan lugar a debate, que se debata e non se convirta en un dar conta. Nada máis, gracias. Gracias, Ramiro. Algúna aclaración ou observación por parte do Grupo Socialista? Respecto, polo menos camiño do que iba Ramiro, o convenio da Agrupación Museo Cultural, igual que outros convenios que hai asinados entre o Concello e asociacións culturais ou deportivas, a inmensa maioría son de fai moitísimos anos. No caso da agrupación, non ten nada que ver esa agrupación coa que asinou o convenio, coa que hai agora. Creo que o Club Náutico pois lle pasa un pouco parecido. Eu sei que hai pois asociacións que queren renegociar convenios ou que queren poñer encima da mesa unhas cuantas ideas. Hai convenios que sei que sería conveniente para o Concello pois renegociar ou revisar, readaptar. Posiblemente afectaría isto ao reparto das axudas, ao reparto das subvencións. Non é que cando a oposición reclama de que se poñan máis recursos encima da mesa que se faga demagoxia dicindo no, é que queremos que se poñan máis cartos pero non decimos de onde. No último debate sobre os orzamentos eu precisamente dixen que me parecía excesiva a cantidade que se iba a dedicar á festa do viño tinto, sobre todo cando iba a ser unha festa do viño tinto entre comillas capada ou entre comillas moi vida a menos por culpa das limitacións do Covid. De feito dixen que parte desa partida pois que se podría dedicar a outros asuntos para complementar ou para incrementar partidas que eu vía que estaban pois escasas. Unha delas era a partida de axudas e de subvencións. Mais adiante vimos co tema este de que se acaba de dar conta das axudas da Deputación para o Covid. Bueno, hai que decir que o Concello aí puxo 0 euros. Entonces, bueno, tamén no seu momento eu dixen que me parecía ben sacar adiante esas axudas, que era importante, que porque inda que fose unha cantidad pequena para as necesidades da xente, pois que era unha cantidad sempre que viña ben, pero o Concello hai que decir que puxo 0 euros cando a Deputación, por pouco que puxo, foi a institución que puxo os cartos, porque ningún outro puxo os cartos. Entonces, o que quero decir é, bueno, pódese decir que a oposición solamente se dedica a decir que hai que poñer máis cartos sen dicir de onde. Bueno, tampouco é que a oposición se dedica a facer demagoxia cando o Concello realmente... A ver, Pepe, centra a pregunta. Non, a pregunta está centradísima. Non é unha pregunta, é un rogo. O resto do debate creo que quero decir é que rogo que a partir de agora nos orzamentos que veñen, que se van a empezar a debatir e planificar, me imagino que en breve, que se teña en conta de que si a Diputación é unha das institucións que máis cartos pon nos concellos á hora de facer transferencias correntes e transferencias do plan concellos, etc., que se incrementan pois nos últimos 5 ou 6 anos, que se van incrementando de promedio cada ano, pois hai que decir que o Concello tamén ten a potestad e ten a responsabilidade de incrementar as dotacións
Pero que eso non é así exactamente, Pepe. Sí, exactamente así. Eso non é así. Os Exactamente incrementos hai, os incrementos que poida haber, pero tamén hai incrementos en distintos servicios, en distintos presupostos, en distintas actividades, etcétera, etcétera. E que non temos os mesmos precios este ano que fai 4 anos. Sí, por eso mismo digo. Precisamente. Por eso Entonces mismo quero digo, dicir claro. que eso a veces non afecta o tema da corriente eléctrica. É dicir, ahora mesmo pois hai unha problemática da corriente eléctrica moi importante. Sí, sí. Porque están afectados xa non solamente as institucións, que as institucións estamos afectadas, de feito, pode haber un incremento importante no tema da auga municipal, porque hai un incremento na corriente eléctrica e, polo tanto, a mancomunidade pois ao mellor ten unha problemática importante, ten que incrementar o precio, e se iso é así, os concellos temos que incrementar o precio, porque senón son servicios deficitarios. Polo tanto, cando se fala de todo isto, hai que falar con moita sensatez, ¿no? Sí. Hai que falar con moita sensatez. Entonces, claro, é dicir, que hai un problema importante de incremento de precios. Polo tanto, claro, incrementase porque posiblemente recaude máis a Diputación ou dea máis aos concellos, pero tamén é certo que os mesmos precios ou presupostos ou actividades que antes costaban 1.000 euros, pois hoxe costan 1.500 euros. Por que? Porque se están incrementando as distintas actividades. Polo tanto, non hai máis diñeiro para poder facer máis cousas. Non, todo o contrario. Hai máis diñeiro, pero costan máis as cousas, polo tanto, pódese facer menos. Esa é a diferencia que hai. Sí, sí, pero que eu non Esa é digo a diferencia que hai. Entonces, eu non digo o contrario. si queremos incrementar esas partidas, non hai fondos suficientes, estamos planteando unha subida de impostos municipales indirecta. Eu non sei quen dixo O Concello de Ribadumia, de momento, non vamos a tratar de facer eso. Ninguén falou deso. Eu Vale, que sí que non estaba vamos a intentar, tratando non vamos de a facer unha facer argumentación para un rogo é que rogo Vale. que nos seguintes orzamentos se contemple a posibilidade de incrementar Perfecto. partidas como esta que estamos vendo Perfecto, que se pero quedan que escasas. estás dicindo algo que si se incrementa este ano as distintas entidades, porque dices, non, na partida do viño tinto, vale, e para o ano quitamos ya, porque a partida do viño tinto vai ser incrementado, ou a festa do viño tinto vai a costar máis do que pudo costar este ano, que o quitamos mañán, o sea, para o ano as distintas entidades culturais e deportivas. Eu creo que nestas opinións hai que ser moi cauteloso, moi prudente. O Concello está facendo e repartindo os recursos públicos, os recursos económicos, dunha maneira moi correcta e moi sensata. E se tuvésemos máis capacidade económica, pois ao mellor se poderían facer máis cousas. Pero o que sí podo decir é que o Concello de Ribadumia, incluso en tempos de pandemia e incluso este ano, levamos a cabo distintos eventos, creo que importantes, e creo que desataron a ilusión de moitos veciños do Concello e de fora do Concello, e que resultaron pois dunha maneira atractivos precisamente para a población, e ao mesmo tempo generaron un movimento económico no Concello e nas propias empresas privadas que participan nos distintos eventos. Eu creo que eses datos que os hai que poñer encima da mesa. Sí, no, Alguna outra pregunta? Teño unha pregunta ou bueno, un rogo respecto ao punto limpo. A ver, o punto limpo no mandato anterior, cando estábamos compartindo o goberno, descubrimos casi por casualidade, como recordarás, que o punto limpo pois se presentaba diversas alegalidades ou que estaba a súa situación legal ou urbanística un pouquiño no aire, e houbo que acometer gastos serios para poñelo un pouquiño ao día, por desleixo da administración autonómica ou por lentitude nos trámites ou polo que fose, pasouse o noso mandato e o punto limpo todavía estaba en proceso de poñerse ao día. Sin embargo, eso non quitou de que non se fixesen melloras, como foi, por exemplo, a instalación daquela xaula para os residuos eléctricos electrónicos, como foron as mellores que se fixeron no tanque de residuos contaminantes, etcétera, etcétera. Ben, tamén descubrimos naquel momento, cando nos puxéramos con todo aquilo, de que o punto limpo, a parcela do punto limpo, xa o punto limpo era pequeno de por sí, a parcela, en cambio, pois era maior que o recinto onde se atopa o punto limpo. A parcela pública permitiría no momento de facer a obra pois un punto limpo máis grande. A cuestión é que queríamos saber se o Concello se plantea mellorar o punto limpo a corto ou medio plazo, se se plantea facer unha revisión integral do punto limpo, porque a día de hoxe estamos dándonos conta
e non coñezco as causas de que fai pois meses que o Punto Limpo está nunha situación pois lamentable realmente. O perímetro está completamente roto, as vallas están desfeitas, está entrando xente prácticamente todos os días. O servizo pois deixa moito que desear no que se refiere tanto á seguridade dos residuos como a comodidade dos usuarios que van a deixar ali as cousas, que moitas veces pois teñen que andar pois casi tropezando co lixo. E nada, quería saber se hai previsión de facer algunha mellora aí ou se hai algunha causa ajena que provoque todo isto. Pois a verdade é que sí, hai algunha, é dicir, o punto limpio é algo que estamos traballando en, é algo que se quere mellorar. É necesario melloralo, porque sí que estamos percibindo que cada vez se reciben máis residuos, máis voluminosos, máis de todo tipo. Por lo tanto, necesita un orden. Si é certo que o punto limpio non goza dun espacio suficiente, ao mellor para digamos, o que se está recollendo ahora mismo, ¿no? Pero bueno, é certo que eso ten unha superficie e con eso nos temos que arreglar. Si hai un compromiso por parte deste equipo de goberno de tratar de mellorar o punto limpio. É posible que nos próximos días, semanas, pois ao mellor podamos propoñer algunha proposta de mellora de punto limpio. Pero a día de hoxe pois tampouco podemos concretar moito máis. Pero bueno, si é certo que ao mellor nas próximas semanas, nos próximos meses, máis ben poucos meses que máis, pois ao mellor hai que poñer unha proposta, facer unha proposta pois de mellora de punto limpio, pero neso estamos traballando. Quedábame unha cuestión, Ramiro, que o estudiaremos, porque a este equipo de goberno pois sempre nos gustou que houvese debate, que haxa debate. Nós entendemos que cando damos puntos, cando damos contas que poden generar debate, digamos, nós cando damos conta é porque a veces se publica algunha información por parte de distintos partidos políticos ou algúns partidos políticos que non se corresponde á realidade. E como non se corresponde á realidade, por eso queremos dar contas precisamente para informar aos veciños, porque entendemos que o pleno municipal é o foro de debate máis importante. Pero si é certo, e eso nunca vos vin criticalo ou poñer en duda distintas informacións que se publican que non son verdade e que este equipo de goberno, que entendemos que este é o principal foro de debate, pois aquí é onde o temos que aclarar. Pero moitas dos dar contas veñen precisamente de información que se publica en distintos redes sociales, en distintos boletíns, etc., que para nada teñen que ver coa realidade. Por eso os traemos aquí para precisamente dar unha explicación seria, sensata e aparte do que se está a facer. Ahora, si hai algún tema que bueno, pois que haxa que comentar, pois entra dentro do punto da orde do día. De todas as maneiras, hai a xunta de portavoces para si hai algún problema que entendades que hai que levar a pleno, se propón e nós pois o incluímos no punto da orde do día. Por eso está a xunta de portavoces que moitas veces pois polas distintas circunstancias, eu entendo que a veces laborales, pois non se pode asistir, pero a xunta de portavoces que este equipo de goberno potenciou, quere potenciar, precisamente están para iso, para facer unha proposta de puntos da orde do día, aparte do que nós podemos propoñer, pois os distintos partidos políticos tamén poden propoñer puntos da orde do día. Nós os das contas simplemente era para aclarar a distinta información que para nós é pouco seria, é pouco sensata e que queremos aclararlle ao cidadano. Sí. No, é que o rogo non iba por aí precisamente, eu non estou en contra dos dar conta, ao contrario, eu o que rogaba era que os puntos que veñen a debate, non os dar conta, senón o resto dos puntos nos que se vai a facer unha votación e que sí que dan lugar a debate, porque non é dar información, senón que vamos a debatir o punto, que non se traten como un dar conta, no que non se dá dereito á réplica, como suele pasar habitualmente. Pero, por exemplo, que non precisamente... Por exemplo, no punto anterior, nos primeiros puntos... Sí, no tema de, bueno, das concesións de axudas, despois de que puxéramos eu e máis o compañeiro Pepe,
se nos volveu a facer mención indirectamente de algo que nós non habíamos defendido realmente durante a nosa intervención, e directamente se pasou a votar o punto sin dar dereito a contrarréplica. Pero... No, simplemente eso que pasa moi a miúdo, simplemente eso, que os puntos que van a debate, Pero que o pleno que se direcen temos a que debate. pecharnos, non De acordo. decir, temos que De acordo, pero pecharnos. bueno, hai un regulamento tamén que hai que seguir e cumplir. No, eu creo que eso que estamos cumplindo sin ningún tipo de duda. Creo que hai poucos concellos que dean tanto debate como o Concello de Ribadumia. Creo que hai poucos concellos que poidan generar ou que poidan dar tantas posibilidades e facilidades aos distintos partidos da oposición para dar as súas explicacións. Pois nada, damos por rematado este pleno. Moitas gracias. Se da por finalizado el pleno siendo las 21 horas y 56 minutos. Hasta luego.